Ola, bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos, estou outra vez aquí, si, sei que tardei, pero ainda lle estou pillando o justo ao YouTube. E nada, pois xe traivos un vídeo que vai sobre os típicos debates aos que eu me enfrontei tendo redes sobre libros, preguntas que me fixeron, etc., que me gustaba contestarles por aquí. Deixo claro que eu son a ninguén, esta é a miña opinión, e a miña opinión ás veces pode ser unha mamarracha, porque ás veces pode opinar unha cousa e despois en certos aspectos pois facer a contraria. Iso pasanos a todos, é de persoas humanas, así que contade con iso. Dicirvos que me sigades polo Instagram, que chegamos a 1000. Dios mío, estou encantada, chegamos a 1000. Moitas grazas a todas e a todos. E tamén teño Facebook, tamén teño Twitter, todo é Libros e Outros Contos. E empezamos o reto de maio, que vos vou deixar por aquí ou por aquí, nunca sei ben onde vou poñer, Mónica de Edición. E ademais que cambiamos o deseño, porque fixo un deseño maravilloso Aldo Lobo, que é outra páxina de Instagram. En maio toca ler mulleres artistas, é dicir, libros sobre mulleres artistas, libros que escribiran mulleres artistas. Hai o meu pelo que está medrando, quere expresarse libremente. Bueno, pois todo iso é o reto de maio, que facemos con Cuando Florezcan los Abedules, que é unha conta de Instagram sobre libros maravilla. E sen máis, que creo que falei moitísimo, isto era unha introdución pequena, vamos a darlle aí as preguntas. A primeira pregunta, o tema do que vou falar, é un debate que sempre me dou moita rabia, e me puxo moi enfadada sempre que o leo. Ademais, é algo que se le moito polas redes e que desgraciadamente eu tamén tiven que oír de xente que incluso pois dá clases de literatura galega, e é que en galego publicase case todo sen ter en conta a calidade. Isto puxeno suavemente, pero podes traducilo como en galego publicase en galego publica calquera, as novelas algunhas en galego non valen nin para o lixo. Todo isto é real que o vin, A ver, reláxate. Para empezar, que non hai mala literatura en castelán, non hai mala literatura en inglés, non hai mala literatura en xaponés. Aí onde se escriba vai haber boa literatura e mala. Seguindo de que en galego publicanse máis cousas malas que no resto das literaturas. Eu creo que isto vai moito porque houbo, sobre todo fai anos, como unha lenda que dicía que se promocionaba moito a literatura galega, que sí que se promocionaba, agora temos o efecto contrario, que é non promocionamos nada do galego e así nos vai, que esmoreceremos en 20 anos. Entón, pois, había esa lenda de danlle subvencións, pero calquera publica en galego. Non é real, vale? Pode haber malos libros en galego? Claro, como os pode haber en castelán, pero en galego, e isto digo totalmente convencida, temos escritoras e escritores boísimos, temos obras literarias espectaculares, obras que se fixaron incluso en clandestinidade, que se fixaron sen ningún apoio. A día de hoxe escribir en galego, os autores e as autoras é moito máis rentable escribir en castelán, por exemplo. Entón, fano como unha maneira de reivindicar. E temos autoras e autores boísimos e boísimas. Poñereivolos por aquí, pero vamos, por favor, só tedes que buscalos e buscalas. E buscar ben, que por unha cousa que non gustase en galego non imos dicir que é todo malo, porque non é así. Segundo tema. Como mestra, dixeron incluso as miñas propias alumnas, que é os libros obrigatorios fan que odiemos ler. Podo estar de acordo a medias. Si é verdade que eu creo que ás veces cometemos o erro de dar soamente un título como lectura obrigatoria sen ter en conta que nesa aula hai moitas personalidades, hai moitos gustos, e é difícil que un só libro lle poida gustar a maioría. Eu son máis de dar varias opcións, pero sí recoñezo de dar varias opcións, pero pedir que as lean. Por qué? Porque igual eu, se non me obrigasen a ler a Miguel Hernández, se non me obrigasen a ler a Lorca, por exemplo, pois eu por min mesma non o houvese descoberto, ou sí, pero igual non nesa idade. E así outros tantos libros que
non chegaría a eles se non houbese alguén que me levase a lelos. Lin libros que odiei? Sí, evidentemente. Por iso de maior non me gusta nada ler obrigada nen facer lecturas conxuntas dun só título. Prefiro que sexa dun tema para que todas poidamos disfrutar. Terceiro tema, os libros son moi caros. Caro é o gasoil. Caro é o gasoil. Os libros son moi caros? Eu non o creo. Rondan os 20 euros de media. Podemos comparar con cubata, podemos comparar con entrada de cine, cunha máscara de pestanas. Cando compramos 20 chilindradas o que nos sai o prezo, a vida é moi cara, vale? Cunha chaqueta de Zara, eu que sei. A vida é moi cara. Só temos que comparar e decidir en que empregamos os cartos. A mí non me parecen caros, porque ademais teñen moito traballo detrás, últimamente están facendo unhas edicións preciosas. Se ledes en Kindle aínda son un pouquiño máis baratos, porque son diferenciarse en 4 ou 5 euros, que eu entendo que non todas poden chegar a mercar libros ou a ter unha libraría. Dame rabia, que igual se baixase o IVA ou se eliminasen certos intermediarios, serían máis baratos. Ogallá, pero aínda así eu creo que non son tan caros como se soe decir, polo menos comparados con videoxogos, etc. Que é o bo dos libros, que temos bibliotecas públicas onde ir e ler todo o que queiramos gratis. E tampouco vou dicir gratis porque iso págase con nosos impostos, vale? Pero que podemos acceder a libros sen gastar cartos, así que aproveitadeo moito. Cuarto tema do que quero falar, o e-book e a morte dos libros. Por que matas os libros? Por que? Bueno, perdoad as puntadas. Iso dimo moito porque eu, tanto en Facebook como en Instagram, cando comento lecturas, algunhas son en e-book. E, dime moito de ti non pensas que o e-book é a morte dos libros, tal, para nada. Eu creo, sinceramente, que a lectura nunca vai morrer, porque sempre vai haber xente con ganas de contar historias e xente que teña moitas ganas de ler historias. Cambiará seguramente o formato, cambiarán as modas, pero o que é a lectura en sí nunca morrerá. Non creo que o e-book sexa a morte dos libros, o e-book xa leva con nós moitísimo tempo, seguen a venderse libros, e ademais o e-book nunca na vida pode sustituir a un libro, a tocalo, a ulilo, a pasar as páxinas. Pero é verdade que o teño como complemento, é dicir, cando viaxo ou cando vou por aí non me vou levar un libro así, levo o e-book onde meto 3-4 libros que ler e non me ocupa nada e é super sinxelo. Ademais, o que vos dicía de que soen costar un pouquiño menos que os libros en papel, entón, se hai lecturas que me interesan, pero non demasiado, sabedes, non como para telas na miña biblioteca, baixoas no e-book e leo. Ademais, eu aquí podo ter 70 libros e non podo ir normalmente con 70 libros de verdade pola rúa. Entón, para min son complementarios. Gústame máis ler en papel? Sí, pero leo moito en e-book tamén. E con isto, tamén, algunha xente me dicía que se tes un e-book pirateas libros seguro. Bueno, sinto dicir que non pirateo libros, non porque sexa Santa Mónica, que non o son, en outras cousas seguramente meta a pata e cometa ilegalidades, pero nos libros non. Eu sempre fun educada nunha familia que os libros son moi importantes, eran como un tesouro que ter e nunca os pirateo, nunca os pirateei nin de adolescente porque dábame aí ese rollo, non? Por suposto que estou totalmente en contra da piratería, porque creo que a xente que crea algo ten que cobrar por iso,
e porque lle estamos quitando pan a moitos escritores e a escritoras, e iso tamén o penso das películas. As películas empecé a non piratealas, pois igual na idade adulta, por algo que decidín que de nova, recoñezo, vedes o que decía, que sí que pirateaba películas e series. Agora creo que temos plataformas para acceder a esas cousas máis baratas que entón, e, bueno, tamén é verdade que eu falo dende unha posición que non ten por que ser a de todas, nunha posición que igual me podo permitir ler e ver películas sin piratealas. Non xulgo a quen o fai, digo en serio. Pois cada un ten que tomar aquí unha decisión e xa está. A número 6. Esta tamén me encanta. É que é moi difícil ler en galego porque é un idioma que cambia moito. Vale, hai unha charla, creo que é que agora igual meto a pata, pero vou non dicir igual. Creo que é de Manuel Núñez Singala, non o sei, bueno, o escritor do libro do Achado do Castro. Funo ver unha charla que dou sobre o galego, dixo unhas cousas que contestarían exactamente esta pregunta. O que pasa é que eu non son autor, vale? Non sei se está por YouTube ou tedes algunha maneira de atopar esa charla. O que dicía basicamente é que todos os idiomas cambian, todos, incluído castelán, francés, inglés, todos mudan porque a fala muda. O idioma escrito ten que ir un pouco coa fala. E poñía o exemplo, por exemplo, do idioma francés, que se diferenciou moito de como se escribe a como se fala, a como se pronuncia. A ninguén lle parece raro iso. O galego, evidentemente, claro que evolucionou, e ademais partía dunha situación de hándicap, que era que durante moitos anos estivo prohibido, non foi ensinado, non estivo regrado, entón iso fai que teña que avanzar máis rápido. En canto ás lecturas, se non les en galego habitualmente, se non és galego falante, evidentemente ao primeiro, dependendo de que libros, vanche custar un pouco, pero tamén hai libros que non teñen aí unha linguaxe excesivamente formal ou excesivamente complicada. Eu recomendaría, se queredes empezar a ler en galego, sobre todo libros de literatura juvenil, que teñen moita calidade e pois a linguaxe non é tan rebuscada. 7. Seguro que as editoriais che pagan ou che regalan libros para que fales ben delas. Non. Non estou dando titular ergoso, eu sei, no, pero é a realidade. Non me pagan, non me regalan libros. Os únicos libros que me regalaron a min como persoa, pois foron de escritoras ou escritores que igual viron a miña canle, gustoulle de que ia e decidiron mandarme un libro, pero sen compromiso de reseña. máis, eses libros que me regalaron nunca os reseñei. Entón, é máis pois algo que eu entendo, pasoume 3 veces, tampouco pensedes, que eu entendo que é como un xesto de, mira, pois falas de literatura en galego, pois mandámosche este libro, non? E unha vez é verdade que houve un editorial que tamén me mandou un libro que estaba promocionando nese momento, pero mandoumo sen decirme que o reseñase ou que falase del, simplemente mo mandou e listo. Despois non me regalan libros, todo o que falo son libros que merco eu, e si ás veces, cando fixen sorteos grandes nas páxinas de Facebook e de Instagram, que por certo agora en maio hai un sorteo, podedes buscalo, fun eu a que lle escribín ás editoriais variadas, a todas, podo asegurar, a todas non porque hai moitísimas, pero así as que máis coñecía, se me podían regalar algúns libros para sortear, e algunhas as que menos decidiron que sí, outras decidiron que non, así que xa vedes, tiven que chorar eu os libros do sorteo. E iso, para mí non hai ningún beneficio máis que o de ser un hobby, ou de facer algo que me gusta, falar do que me gusta, compartir lecturas, é simplemente iso. Non coñezo ningunha conta, tanto de Instagram, Facebook ou YouTube, que reciba beneficios por facer reseñas de libros en galego. Non a coñezo. Pode ser que exista, sí, pero coñezo moitas, sí. Non. Sí que coñezo de libros en castelán e sobre todo da literatura new adult, que é un termo aí que significa máis que nada juvenil, pero agora soa máis fina.
e aí sí que coñece incluso instagramers galegas que o fan e sí que lle mandan libros e pareceme lícito porque están publicitando algo. Eu non, iso tamén me dá pois, para facer un pouco máis o que quero sen suxeitarme a ninguna imposición. Tamén a verdade, volvemos a repetir, que eu falo de unha posición que non ten que ser a de todo o mundo. Non, isto para min é un hobby, non quero gañar nada del porque sei que no momento en que alguén me regalase un libro para que eu falase dese libro, xa eu iba a estar condicionada e non é algo que queira facer. É simplemente iso. Así que, bueno, se queredes ser ricos falando de libros, idevos máis pola niña adulta. 8. Todos os escritores, supoño que as escritoras tamén referíase en galego, son nacionalistas. Home, eu non lle preguntei ás escritoras e aos escritores que coñezo, como tampouco todos os galegofalantes e as galegofalantes eran nacionalistas. Supoño que tampouco ser nacionalista é nada malo. Pois supoño que haberá que sí, haberá que non. E tampouco creo que iso teña que influir en se os ledes ou non, ou se as ledes ou non. Sí que considero que escribir e ler en galego pode ser un pouco un acto de como dicilo, de defender un pouco o noso, pero a lingua galega, non? E en isto quero dicir algo, pero vou non dicir así, suavemente, sen nomes nin apelidos, porque non me gusta ser tan chunga, pero ás veces non todas as escritoras e os escritores que escriben en galego falan sequera galego, vale? Últimamente coñecín a unha escritora que é gañadora dun premio moi importante en galego e tiñades que oír as burradas que dicía con respecto á nosa lingua e o mal que falaba na nosa lingua. E iso foi algo que me impactou e me doeu a partes iguais, non? Tema 9. Ahora estaredes todas pensando, que escritora é? Xa está, ata aquí podo ler. E non é por crear hype nin nada diso, non, é simplemente que tampouco son ninguén para poñer nomes e apelidos e falar mal de alguén, non? 9. Separar o autor da obra. Vale, esta é unha pregunta que sempre cae. Cando facemos directos por Instagram sempre din separas o autor da obra, les obras de autores que igual tuveron unha vida desgraciada ou que non foron as mellores persoas do mundo. Para min é moi difícil contestar a isto. Hai autores que foron persoas horribles, pois vou citar a Neruda, en cambio, pois, creo que escribían moi ben. Despois tamén, se nos imos moitos anos atrás, hai moitas obras machistas, claro, que estaban nese contexto histórico que, bueno, igual hai que entender que les ese contexto histórico, non? E se eu marcase que non quero ler obras de ningún tipo con tintes machistas ou tal, pois seguramente haxa séculos que non poida ler nada deles. É complicado, vale? Eu, se vos sirve de algo, a distinción que fago é actualmente. Se hai escritoras ou escritores coetáneos a min, que viven na miña mesma sociedade, e teñen actitudes machistas, violentas, transfogas, non os leo, vale? Pásame con J.K. Rowling, que decidi non lela, e pásame con Arturo Pérez Reverte, que xa nin me saía, e son as dúas persoas que deciden non ler. Pero bueno, aí habería un debate extenso sobre un pode ler a obra independentemente de quen escribe? Pois seguramente sí. E a número 10 di a literatura non ten moita cabida nas redes sociais. Bueno, vámonos porque
Eu creo que sí, que ten moitísima, só hai que saber buscar, vale? Tanto, mira, ten tanta que dentro de Instagram ou YouTube hai comunidades especializadas en falar de libros, vale? Os instabookers estes ou os booktubers son comunidades que só se dedican a falar de libros e vailles moi ben e teñen milleiros de seguidores e seguidoras. Eu creo que nas redes sociais un pode falar do que queira, desfrutar do que queira e aprender moitas cousas, só hai que saber buscar e saber elexir. Eu non estaba moi a favor, por exemplo, do TikTok, porque eu vía igual por idade unha rede que non me iba a aportar moito e tal, e despois descubrín canles de TikTok que incluso falan de libros ou falan de cousas moi interesantes. Eu creo que só hai que saber seleccionar que é o contido que queres ver, sexa cal sexa. E ata aquí chegaron as 10 preguntas, non sei se pensades que me mollei moito, que me mollei pouco, que estades de acordo ou non. O bonito é o debate, a min gusta moito debatir, pero debatir dende o respeto. Así que nada, mando-vos quises alotes, seguido o noso reto lector, por favor, que non vos ides a arrepentir, e sen máis, volvereis, cando? O tempo dirá, igual me medrou máis o pelo ou non. Nada, darvos as grazas a todas e a todos por seguirme permitindo crear esta comunidade que ali os outros contos e seguiremos en contacto. Recordade, a vida con libros é máis vida.